E precisamente hoxe ven falar de un mito universal, serpes e dragóns, a tradición da coca. Eu xa non me estendo máis, e que fale el, que é o experto na tema. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Dediquei unha luz. Baixamos un pouco a luz, pero Sí, deixamos sí. un pouco a luz aquí para que poda ler. Sí, porque hai cousas que teño que leras. Pero vamos A a ver, ver, que vai. vamos, así les? Si, no, sí, perfectamente. Se pode apagar algo máis, non hai. Bueno, vamos a ver. Eu vou falar dos dragóns e despois centrarme en particular na coca. Está demostrado que o descubrimento de osos de animais mariños, como a balea, sobre todo cando chegan ao interior, tamén de fósiles, como as pegadas dos dinosaurios, influíron, levaron os antigos a crear o mito de grandes monstros, de grandes dragóns, porque, imagínense, topar un oso, non sei, dunha balea, poño xa no caso, pero ese oso que non estea na beira-mar, senón que no interior, onde ninguén viu ese animal. Un oso dese dice, pero eso ten que ser dun monstro. Pois a partir de aí é cando empezan o home a crear os mitos de grandes animais descoñecidos e de que eran reais. En todas as mitoloxías, é dicir, na mitoloxía antigua, na babilónica, na grega, na romana, a Biblia, por suposto, sempre aparecen monstros ou serpes. No caso de temos a serpe que tenta a Eva, é dicir, é o demo, pero é unha serpe. Seres que se consideran reais. Por exemplo, San Isidoro de Sevilla, as etimoloxías, e quen di el di outros anteriores e posteriores. Fala de animais, tamén fala dos dragóns, como algo real, como algo que existían. Para el son animais que existían. Se nos poñemos a facer un reconto de animais e destes monstros e de deuses, porque claro, tendo en conta que un animal como un dragón, si se cree na súa existencia, ou unha serpe de varias cabezas enorme, que na pode vencer? Que nos pode vencer? Únicamente ten que ser un deus, alguén que teña poderes sobrenaturais. E así temos, por exemplo, que en Mesopotamia xa está o deus Marduk, que pode ser o Bel que figura na Biblia, que vence o monstro Tiamat, convertida en unha serpe xigante. Os hititas tamén teñen o seu deus, o deus Sinar, que tamén vence a outra serpente, tamén de varias cabezas. Na India está Indra, o deus do arco, que vence a Vitra, que é tamén un dragón, ou serpe, de 99 anéis. En Exito, Horus, fillo de Ram, é dicir, o sol, que derrota a Set, que está transformado en crocodilo, pero que tamén significa, representa as tebras. Mesmo no norte, Odín, é dicir, temos o caso de que un fillo de Odín, Thor, mata a serpe Misgard. E entre os gregos está o caso de Zeus, que mata a serpe Tifón, Apolo a Pitón, Perseo, fundador de Micenas, mata a Cadmo, e Hércules, por suposto, que dalle morte a Hidra. No xudaísmo, que vai ser o que influye despois, por suposto, na nosa cultura a través do cristianismo, pois temos xa no Xénesis xa se fala de esa serpe, que é o demo, pero é unha serpe, é dicir, que engana a Eva. No libro de Xob, ou de Isaías, no Daniel, e nos Salmos,
fálase moitas veces do terrible Leviatán, é dicir, o enroscado, o retorcido, do que falarei máis adiante cando me refira a Pontevedra, a coca de Pontevedra. Na Apocalipse de San Xoán tamén temos que o ben, que en este caso é San Miguel, pois derrota a Satanás, o mal. E así poderíamos seguir. Pero claro, isto tamén pasa, claro, non solamente se quedan os deuses, senón que tamén vai pasar aos santos. E temos unha morea de santos e santas que van vencendo a dragóns. Vamos a ver se funciona. Que pasa? ¿Qué pasa? No, para que non pasa para aquí. Ahora va dando aquí e xa está. É verdade, doulle aquí. Aquí. Sí, bueno. Aí temos a Leviatán, nun grabado de Gustavo Doré, e varios dragóns. Os dragóns que nos libros antigos representanse tipo serpe ou tipo, é dicir, unha serpe, pero con as e con, é dicir, garras. Ben. Bueno, o que dicía, os santos tamén temos, é dicir, tamén van vencer a dragóns. O caso de, bueno, entre outros, está Amando, Antón, Arsacio, Ciríaco, Cremenzo, Donato, Froitoso, Hilario. Aí teñen, por exemplo, están vendo a gran gol, a gran, ben, pode traducir como a gárgola de Poitiers, que a vencía, ou vence San Hilario, León, Lupo, Marcelo, con moitos máis, é dicir, hasta chegar, pois non teño que poñer aquí a repetir un montón de santos, a Santa Margarida, que é Santa Margarida de Antioquía, que sempre se representa vencendo a un dragón. En este caso, represéntase xa co dragón vencido, é dicir, o dragón está por detrás dela. O mesmo que Santa Marta. Santa Marta celébrase é moi famosa sobre todo porque é a que vence o dragón de Tarascón, a Tarasca. Tarasca, que é unha palabra, agora é a palabra castelán, que se aplica para a coca, pero que ven do provenzal Tarasco, aí falan provenzal, e a través do francés Tarasque. É dicir, bueno, pues, a Tarasca de Tarascón é Santa Marta que na vence. Cóntase que este monstro vivía no Ródano e que no venceu? Quen foi capaz de vencer ese monstro? Iso vai se repetir sempre nas lendas, cando está relacionado así con animais fantásticos. Unha nena que con auga bendita, por iso leva, fíxense nesta representación, esta é unha fotografía do 1904, en que a nena que fai de Santa Marta leva na man unha para auga bendita. Leva para bendecir. Pois a Tarasca de Tarascón é actualmente un dos monstros máis famosos a nivel mundial. Ademais, foi declarada patrimonio pola UNESCO, patrimonio da cultura inmaterial, e sigue saindo. O que agora xa sai acompañada, bueno, a parte da nena, sai xa así con uns que parecen mosqueteiros, non? Algo así parecido. Bueno, e así podíamos seguir con outros moitos santos ata chegar ao máis sonado de todos, que é San Xurxo. San Xurxo é un santo que chega aquí digo, a Europa, traído polos cruzados. Os cruzados, cando van a, dedicarnos a saquear, non somente os mouros, non, os que ocupaban Xerusalén, sino que tamén saquearon as cidades e igrexas ortodoxas. Por exemplo, Constantinopla foi saqueada polos cruzados. É dicir, para eles eran tan inimigos uns como os outros. Entón, bueno, pues, este é un dos santos que traen os cruzados. Ademais deso, os cruzados tamén trouxeron miles de reliquias de santos. Entre eles, tamén de dragóns.
sobre todo osos de animais, bueno, posiblemente prehistóricos ou de gran... Vou ter que beber algo. Pois eses osos, peles, por exemplo, peles de cocodrilos, moitos remataron estando nas igrexas, venerados porque os venceran un santo. Este é un dos casos, San Xurxo, que vai estar relacionado coa coca. En casi todas as cidades. Agás Pontevedra. Pontevedra é un caso raro nese aspecto. Bueno, aí teñen outra vez un dragón de San Xurxo, de Mons, en Bélxica, do 19. E claro, se os santos, se os deuses, se os santos vencen dragóns, quen tiña que tamén vencer dragóns? Os nobres, a nobreza. É dicir, un conde, un marqués, ese tamén tiñan un cabaleiro, tamén vencían dragóns. Así temos, por exemplo, en estas novelas de cabaleiría, como é o caso da Amadís de Gaula, que vence o monstro Endriago. E, como exemplo, que vale tamén para Galicia, pero bueno, é un exemplo, non é galego, pero sobre o nobre que vence un dragón é o seguinte. No ano 1671, os habitantes de Lleida acordaron facer un dragón procesional, é dicir, unha coca, eles ali chamanlle cuca, ou chamanlle tamén drac, porque o antigo destruírase na guerra. E engaden que o fan o mesmo co que había porque era o que matara o conde de Barcelona na montaña de Montserrat. Este dragón é o marraco, que sigue saindo, aí teñen un debuxo antigo do século XIX e é tal como é como o actual, é dicir, o marraco de Lleida, para que vexan o caso de que Deus, os santos, os nobres vencen dragóns. E así, mesmo aquí xa en Galicia, hai unha serie de apelidos que teñen un dragón. Por exemplo, os Reimúndez, aí da igrexa de Betanzos, de San Francisco de Betanzos, ou os marqueses de Santa Cruz, de Ribadulla, teñen dous, por citar algúns. Ou Serpes, os Prada, ou os Cruz, teñen tamén dragóns, teñen serpes en este caso. E tamén en outros máis, tamén os Avia, os Vilar, hai varios apelidos que teñen ou serpes ou dragóns, que están relacionados co mito de que os seus devanceiros pois que venceron un destes animais. E agora xa vou centrar máis en Galicia. Bueno, é como xa antes falamos da pedra da serpe, eu vou a falar da pedra tamén da serpe. Bueno, en Galicia o dragón é un ser mítico culto. Eu digo culto porque pasa a través da cultura, non a nivel popular fálase da serpe ou da cobra, pero non de un dragón. A palabra dragón é unha palabra culta. Dragón único a través da culta, pero bueno, que pasa a través da igrexa. Por exemplo, San Xurxo representase co dragón, vencendo, se hai nunha igrexa San Xurxo, ten ali un animal raro, entre unha serpe e un bicho raro que é un dragón. Santa Marta pasa igual, Santa Marta tamén se representa cun dragón por detrás, Santa Margarida tamén. É dicir, eso do animal que representan ali, pois dependía da imaginación do artista, claro está. Despois, nas cocas pasaba algo semellante tamén, e así, por exemplo, a de Ribadavia chamábanlle avecha, tamén en Portugal hai unha avecha en Penafiel, é dicir, porque parecía un verme, un becho. A de Betanzos era o camelo, porque tiña xivas, e así sucesivamente. Bueno, o caso xa fora de aquí de Galicia e mesmo de España, a de Rouen chamábanlle Lagarull, porque era de San Román, porque ten unha gárgula, como as gárgolas das igrexas.
En Galicia, a presenza de serpes, pois queremos xa botar man alá Rufo Festo Avieno, non? A hora marítima, que xa nos fala, non? Dos estrimios, os aefes, se foron vencidos ou se tiveron que fuxir por unha invasión de serpes. Pero de todas as representacións máis sonadas, máis coñecidas, é a Pedra da Serpe de Gondomil, aquí na parroquia de Corme. Pero si é certo de que din algúns autores de que si é unha proba de que na zona había moitas serpes, un culto á serpe, que si, bueno, esa rocha aí, con esa representación dunha serpe que ten as. Pero tamén compre ter en conta de que San Adrián vence tamén a serpe nesa zona. Entón, din que obrigou as serpes a meterse debaixo desa pedra. Vamos a ver. Levase dito moito desta pedra, desta rocha. Por exemplo, Manuel Murguía di que é o dragón cosmogónico, que supoñemos que quixo decir que está relacionado co mito da formación do universo. Si é certo de que pode ser moi antigo, eu non ponho en dúbida. A cruz é unha cruz, pode ser do 19 xa, ou do 18, e a mesma rocha, se nos poñemos, pode ser antiga, repito, pero tampouco se pode negar que sexa a base de un cruceiro, é dicir, o que se chamaba hasta o século XVII o Calvario, que se representaba. Nese calvario representábanse animais. Con isto non quero decir de que aí teñen un calvario, por exemplo, de un cruceiro este do 17, con serpes e con todo. É dicir, esta parte de abaixo dos cruceiros, ata o século XVII, XVIII, chamase calvario. E nos documentos di, cando encarga un cruceiro, din e que tenga el calvario con sus serpientes, lagartos, tal, especifica, aclaran todo eso. Bueno, o primeiro dragón documentado é o do pico sagro ou sacro, e é no século X. No documento fundacional do mosteiro de San Sebastián do Pico Sacro, dice que ali vivía un ingens draco, un enorme draco que, é dicir, foi vencido, bueno, en este caso, como sempre, polo cristianismo. Esta mesma lenda vai pasar despois ao Códice Calistino, que tamén a conta. E xa son os discípulos de Santiago os que, ante a súa presenza, pois o animal di que estourou. E textualmente di o Códice Calistino: este monte, chamado antes Ilicino, como se dixésemos, o que seduce, porque con anterioridade a aquel tempo sostiñan ali o culto do demo moitos homes, desgraciadamente seducidos, foi chamado por eles Monte Sacro, é dicir, Monte Sagrado. Se continuamos, mostra de que o dragón vivía no Pico Sacro, o Pico Sacro son esas as covas, as bocas das covas de explotacións mineiras, é dicir, pero que a nivel popular ninguén sabía que era mineira, senón aí tiveron que vivir pois monstruos, entre eles, claro, dragóns. Se queremos esculcar máis nas lendas, pois podemos ata chegar a que, segundo un documento do ano 1669 da Catedral de Lugo, dice que o escudo ou a bandeira do reino de Galicia, do reino suevo de Galicia, tiña representado un dragón e un león. Esta é unha cousa moderna, pero un dragón. E din así, de que
De aquí tuvo principio y se originó borrar el dragón verde y el león rojo, armas de los reyes suevos que al tiempo tenían en este reino su corte. E, bueno, en lugar do dragón e do león, pois puxeron o cáliz, que é o que ten hoxe o escudo de Galicia, do reino de Galicia. Ben, compre ter en conta que para a cultura xudaico-cristián, a nosa, os grandes dragón, o dembo, transformase, representase en dragón ou en serpe, e que, en particular, as serpes, segundo a lenda, segundo a tradición, cando eran moi vellas, voaban, botaban as. Meu avó ainda o decía, non vou, ahora estou aquí contando, decía, el creía eso, que a serpe, cando eran moi vellas, botaban as e que fuxían e que marchaban a morrer a Babilonia. E hai un dito, eu supoño que Babilonia sería por aquilo de que Babilonia, para o xudaísmo, era o paradigma de todos os males e pecados, eso. E hai un dito que además está recollido en varios sitios, en varios lugares de Galicia, que contan que a serpe vai dicindo: para Babilonia vou, malia que me viu de pequena e non me matou. Quizás de aí ven esa manía de matar as pobres das serpes, que non son aquí as velenosas, hai moi poucas, únicamente moi poucas. E serpes témolas aí, por exemplo, representadas nos cruceiros, é dicir, serpes, entre serpes e dragóns, así unha cousa rara. Aí temos o de Carril en Vila García, fíxense un detalle curioso de que lle está tocando coa lingua a Eva. Actualmente non lle toca coa lingua a Eva, foi restaurado e cortaronlle a lingua. Digo porque este é un dibuixo de Castelao e agora pasa iso. E outro é un de Vilariño, chamanlle o lagartón ou algo así, ou unha cousa así, que é unha cousa rara entre lagarto e serpe. Ben, paso á coca. Xa falamos, podei dicir isto dos dragóns, paso ás cocas. A coca é unha tradición relacionada coa festa do corpo de Deus ou Corpus Christi. Si é certo que antes había dragóns, pero que se representasen nunha procesión ou en outros actos, porque tamén algunhas veces en Santiago, por exemplo, ademais da procesión do Corpus, tamén cando chegaba o arcebispo para tomar posesión da sé, pois saían coa representación da coca. Pero, repito, vai ser co Corpus cando se estenda por toda a cristiandade, porque cocas hainas aquí, hainas en toda Europa, pasaron a América, é dicir, o que é que variando, cambiaron o nome. O nome, bueno, que cambiaron é coca para o galego e para o portugués, cuca, cucacera, tamén chaman tarasca, pero bueno, na zona onde fala catalán, e despois xa o castelán rematou collendo a palabra tarasca dentro do francés, viño dito, dentro do provenzal, francés e castelán, tarasca. Coca é un nome común, igual que tarasca. A orixe do Corpus Christi, desta festa, está no século XI e débese a que un teólogo francés, Berengario de Tours, pois dixo que na unha palabra moi rara, transustanciación, é dicir, cando o crego, o alzar, o pan e o viño se converte en sangue e en carne de Cristo, ele dixo que non pasaba iso. Entón, a partir de aí é cando se empeza coa festa do Corpus Christi, do Corpo de Deus, que é a palabra que se dá en portugués ou que se dá no galego. Aquí, por exemplo, en Pontevedra falase da festa do Corpo de Deus no século XIV, XV, ou do Corpus Christi, Corpo de Cristo. Ben, esta festa, aínda que no século XI é cando empeza a dúbida de se é ou non se transforma ou non se transforma, vai ser no século XII e XIII cando se estenda por toda a cristiandade.
A procesión en particular foi ordenada polo Papa Xoán XXII. Xa antes o Papa Urbano IV, en 1264, xa declarou festa. Ben, a partir de aí, o Corpus vai, na procesión do Corpus van estar, ademais de participar polos gremios, tiñan que a narices obrigatoriamente participar os gremios, as autoridades, había unha serie de representacións, de bailes, bueno, entre elas tamén estaba a coca. Se facemos algo así de historia, a primeira coca aquí da peninsular que se documentada é a de Toledo. Xa en 1280 xa saía a coca en Toledo. En Sevilla no 1281, en Barcelona no 1319. Este é o que está documentado, non quer dicir que xa antes non saísen, claro. En Lleida no 1340, en Valencia no 1355, en Santiago de Compostela no 1366, en Pontevedra no 1437, en Ourense tamén no 1437. A de Ourense é importantísima, porque en Ourense consérvase a documentación de como se dispoñía no ano 1437 a procesión, e dáselle o nome ao animal. E dice así: ítem que ande logo a terceira confraría despois da de San Miguel, a confraría de Santa Eufemia, que é a dos zapateiros, cos seus oficios, e coquetriz, segundo a acostumado, que dicir que se viña de antes. A palabra coquetriz, é dicir, crocodila, vai ser de onde proceda coca. No mesmo Ourense, poucos anos despois, en 1441, cando se volve outra vez a dicir como ten que ir a procesión, xa non se di coquetriz, dice coca. A cofraría de Santa Eufemia e despois a cofraría de Santa María a Madre, coa súa danza de espadas e sirios e outros xogos algúns, se os tevese, salvo co xogo da coca, que andase alende das confradías de San Sebastián e San Miguel, xunto coa confraría dos carniceiros, porque a dita coca é escandalosa. A coca non é que fose escandalosa, facían escandalosa. A coca tiña un problema de que a xente, como representaba o demo, trataba como o demo. Ninguén quería andar coa coca. Despois, cando fala aquí algo de Pontevedra, direi que de Pontevedra ninguén quería andar coa coca. A coca eran de Soutelo, eran de lonxe de Pontevedra, porque arrebolabanlle pedras, insultábanos, é dicir, claro, era o demo. Por iso aquí di, xa en Ourense, no 1441, que a coca que vai a lonxe, porque era, en este caso era da confraría dos carniceiros, que vai a lonxe, porque é moi escandalosa polo que armaban. Ademais, a coca tiña un mecanismo dentro, e unha persoa, tamén na de Redondela, o que agora xa non vai ninguén, pero pode ir, un neno ou un home, e por un mecanismo abres a boca. Boca que se abría, pero era por algo, porque os que a levaban tiñan un privilexio. Eso en Redondela ainda está documentado hasta o século pasado, hasta principios do século XX. Tiña o privilexio de que cando pasaba por un sitio, se había vendendo froita, ou se había o que fose, collíao e botábaño pola boca. Se protestaba a persoa, aquello collían, dicían, non, hai que mantela todo o ano. Daí que en Redondela, cando saía a coca, as que vendían froita, vendían así rosquillas e eso, facían por apartarse, por non estar no seu camiño, porque pasaba eso. A de Redondela aínda ahora abre a boca cando quere, pero xa está de forma de que, aínda que Triscordentes non fai nada, porque ten que impide que colla a man. Bueno, e aquí temos, agora vou falar de algunhas cocas, antes de decir que, por exemplo, o que xa dixen antes, no territorio de fala catalán, de Cataluña, Valencia, a zona de
das Baleares e eso, aí a denominación antigua é cuca, cuca fera, cuca de Santa Margarida, ou senón tamén drac. Por exemplo, en Valencia, no 1400, fálase da cuca de Santa Margalida e a cuca de San Jordi. En Tortosa, da cuca de Fera, ímos ver despois. E, por suposto, o castelán, o que dixen antes, colleu a palabra tarasco. Tarasca, partindo de Tarasco. A feitura da coca non era igual en todas as poboacións. Cada unha, pois, tiña a súa. A tendencia sempre era que, digo que era por falar en pasado, ainda que algunhas ahora recuperaronse, era que, é dicir, o imitase un animal, bueno, un dragón, unha serpe, con as, con garras, que a boca tivese un mecanismo para abrila. Aquí teñen unha redondela, é a foto máis antiga que se coñece da coca de redondela, é do ano 1897. Actualmente únicamente conserva a actual, o que conserva é a cabeza, eso sí, conserva a cabeza, pero o demais non. En Galicia están documentadas, entre outras cocas, a de Allariz, Baiona, Betanzos, a Coruña, Lugo, Mondoñedo, Ourense, Pontevedra, Redondela, Ribadavia, Santiago de Compostela, Tui, etc. En todas as poboacións onde a festa do Corpus era importante, había coca. E sempre esa coca, antes da coca xa, antes da procesión, perdón, adoitaba haber un combate. Ese combate era San Xurxo, que a vencía, porque ela tiña que ir na procesión, senón non lle quería ir na procesión, claro, é o demo, e non lle quería ir con Deus, entón tiñan que representaban unha especie dunha obra así dun auto sacramental en que San Xurxo vencía a coca e a coca ia na procesión. En Pontevedra, como veremos, non era San Xurxo. As cocas, ao longo dos séculos, foron creando lendas. Por exemplo, se lle preguntan onde Redondela, agora, e a coca, dicen, non, a coca é de aquí. Eu lembro-me de un señor que xa faleceu, que era médico, porque unha vez dixen que a coca, que había en moitas partes, había, bueno, que hai en moitísimos sitios, ou que houbo, casi incomodouse comigo, non, a coca é de Redondela. Non, a coca é un nome común, non é un nome que leva este animal que sai na procesión do Corpus. Quanto de tempo? Sí, non, porque senón para eu podo resumir. É dicir, entón crearon a lenda foi de que a coca vivía na ría de Vigo, entra polo río Albedosa, ali colle a nenas, sobre todo, e comias, é o seu alimento. Cando as tal, levas outra vez para a auga. Quen a vence? Os mariñeiros. Os mariñeiros véncena, entón fan a danza de espadas. Por que as penlas? Porque son as nenas que aínda non comerá a coca. Entón, coa ledicia esa, cóllenas e póñenas a bailar sobre os sombreiros. Eso é a lenda da coca de Redondela. É unha lenda creada a partir da festa, porque as penlas son moi anteriores a xa a coca. As penlas están documentadas no século, parece que no X, se están documentadas as penlas. Penlas tamén se había aquí en Pontevedra, habías en casi todos os sitios na festa do Corpus. E agora imos ver varias cocas. Este é de Redondela. Aí a temos xa nos anos 20 que era de negra, é dicir, a armazón era igual, pero era negra. Nos anos 25, e está outra vez, e esta é actual, que imita, pois non sei, a pel dunha serpe ou algo así.
A coca de Redondela actualmente perdeu importancia. Eu xa falei con eles algunha vez, eu comentei ali ao Concello que tiñan que darlle vida, porque a pobre anda, digo a pobre porque anda por ali, ninguén lle fai caso, e non ten relación, ela está relacionada coa procesión, o que tampouco a Igrexa non quere. Ela está relacionada, tiña que participar na procesión. Pero non, anda por ali, anda pola vila, e ninguén sabe que ela foi protagonista durante séculos. A coca de Betanzos, esta non sai no Corpus agora, agora sai no San Roque, o 16 de agosto, é moderna, é dicir, aquí está con uns demiños aí ao lado. É posible pasar así a outras cocas. Unha das máis coñecidas é a de Monsao, que xa hai, esta tamén, esa coca desapareceu, igual que todas, esta tamén desapareceu, que hai que recuperar outra vez. Esta é unha representación da coca antiga, antes de desaparecer, que é do 1886. No ano 12, xa estaba recuperada, e aí teñen diante da igrexa matriz de ali de Monsao. Esta tal como esta agora. Aquí, no campo ali do Curro, no ano 14, esta é a actual. Aquí si aínda se representa a loita con San Xurxo, San Xorxe, como din eles. E esa loita, vou aclarar agora antes de pasar a outra imaxe, el vai cunha lanza ou unha espada, pero non a atravesa. El vencia no momento en que con esa lanza é capaz de collerlle, fíxense na orella, leva como un pendente. No momento que yo saca, entón está vencida. Dase por vencida a coca. Aí as temos. Agora xa non celebran a coca. Hai a festa, hai a procesión, que é pola tarde, a coca vai diante, e despois a coca retírase. Xa o combate non é ali no medio da vila, xa teñen un sitio para eso, e ali é o combate, aparece o cabaleiro de San Xurxo, que tamén vai na procesión, e loita con ela. Hai uns 10 anos, estando eu ali, o presidente da Cámara, o alcalde, cometeu unha verdadeira herexía. Resulta de que os cabalos, ningún lle quería entrar. Ao chegar a coca, como a coca móvese, fuxían, entón tiveron que cambiar de cabalo 2 ou 3 veces. Chegou un momento en que xa non había máis cabalos. E el dixo que daba por vencida a coca. Iso é unha verdadeira herexía, porque venceu o demo. Claro, é que ela representa o demo, neste caso. Venceu, cando non, tiña que dicir, bien, os cabalos non queren tal, acabouse a festa. Bueno, repito, esta é unha representación, bueno, máis coñecida aquí nesta, porque é máis próxima a nós. Pero en Portugal hai outras cocas, por exemplo, aquí a de Penafiel, chaman a bicha serpe. Aí a temos, é moderna, a figura é moderna. E outras cocas, por exemplo, en Madrid, agora non hai coca, pero dás o caso que é a cidade mellor documentada, porque do século XVI a XVII a coca non era sempre a mesma, cada ano saía a concurso o facela. Entón consérvanse os expedientes todos e os dibuixos. En Ribadela levaban unha muller, normalmente, ou varias. En algúns sitios, a palabra coca, ademais de significar o animal, tamén significa a que vai arriba. Por exemplo, en Granada. Chamanlle a coca, a tarasca. Aquí non é coca, aquí é tarasca. En Toledo sigue saindo a tarasca, xa que estamos falando agora en zonas de Castelán. A tarasca, estas son unhas fotografías antigas, e aí a temos como sai agora. É a mesma, o que é dicir, o color así verdoso. En Granada, leva en riba unha muller. Normalmente, agora xa non tanto. Era cando había algún así caso de algún asunto en que algunha muller fixera unha cousa moi mal ou moi tal,
puñían aí, agora eso xa non, agora leva unha muller sen máis. En Guadalajara, aí a temos tamén, xa son modernas, a de Tudela, en Navarra, a de Béjar, en Salamanca, vai Santa Marta en Ribadela, porque claro, aí é Santa Marta a que a vence. E na zona en Cataluña, Valencia e Baleares, hai dous animais, ademais do drac ou da cuca fera, temos a vibria, que é o víbora, que é o dragón, pero femia. Fíxese neste dragón que ten peitos. Este é unha dragona, non sei se a palabra é exacta, pero é eso. É dicir, aí están os dous. E aquí temos a vibria, o dragón femia de Reus, que ainda sigue saindo, que ten peitos, claro, para diferencialo dos outros dragóns. Estas son, todas normalmente son polo Corpus. E aquí temos a procesión de Barcelona do Corpus, do 1850, e aí vai, con esa frecha, indica a tarasca ou cuca fera. Temos agora a cuca fera ou tarasca de Valencia. En Valencia, diante dela vai Santa Marta, unha moza, porque claro, representa que a venceu, igual que en Tarascón, en Francia. A cuca fera de Tortosa, esta é no século XIX, agora, aí a temos agora. O drac de Vilafranca de Penedés, no ano 1870, é tal como é agora, é dicir, que leva fogo. La Patum, que é da máis coñecidas, de Berga, en Barcelona, este é do século XIX, aí a temos agora, máis foi declarada Patrimonio Cultural e Material da Humanidade en 2005, bota lume pola boca, aí está rodeada toda de xente, e a tarasca, tamén pasou, pasou a América, é dicir, nas proteccións do Corpus de México ou de Bos Aires tamén había tarascas, e que en eso no Brasil había cocas tamén. É un caso curioso que en Cuba, por exemplo, ainda hai a tarasca del Carnaval. No Carnaval, no Antroido, hai unha tarasca que é un monstro, é dicir, lembrando a tradición, en este caso, do Corpus. Ben, as tarascas ou as cocas desaparecen todas no ano 1000, digo todas aquí para España no 1777, máis ou menos foi igual na mesma época en todos os sitios. No 1777 Carlos III ordenou que non saísen estas figuras no Corpus. Entón, porque que era algo xa, ademais había pelexas, había dicir que non, que a procesión do Corpus era máis seria como para levar eses animais. Entón, eses bichos, eses dragóns, repito, en 1777 prohíbese a tarasca. En algúns concellos aínda seguiron con el, malia as prohibicións, por exemplo, en Ourense hasta 1783, en Pontevedra parece tamén por aí, é dicir, aínda continuaron. Na mesma época tamén en Francia desaparecen, sobre todo coa Revolución Francesa, a partir de 1789 desaparecen todas tamén. E o que pasou foi que despois volvéronse a recuperar. O caso de Redondela é un caso así, non se sabe moi de certo como se conservou, pero non se conservou tanto tempo. É dicir, aí houve que haber anos que non houve a tarasca, non houve, digo, a coca. Esa coca combatía con San Xurxo ali diante da igrexa, en Redondela. Agora non hai nada de San Xurxo. E paso a Pontevedra xa, e acabo aquí. Puxen esa fotografía da tarasca de Jaén, que é un crocodilo, porque o padre Sarmiento di
que a coca de Pontevedra tiña a cabeza de vamos a ver, de cocodrilo. En Galicia, di él, y en especial en Pontevedra, no se llama tarasca, sino coca, y es nombre más propio para lo que representa la procesión del corpus. La cabeza de la coca de Pontevedra no tanto es de serpiente como de cocatriz, el cocodrilo, y por consiguiente el leviatán que Cristo vence. Es decir, a coca de Pontevedra, según Sarmiento, pues tiña a cabeza era de crocodilo. A coca de Pontevedra documentase xa, bueno, está documentada no 1437, xa se fala da festa do Corpo de Deus en Pontevedra, xa debía sair. E no 1552 xa saía a coca, os encargados eran de andar con ela, era o gremio de San Xián dos zapateiros. Falan dela o padre Menexildo Amoedo Carballo en Carmen Patria en Sibe Pontevedra, ata que, como igual que as outras, desaparece. O rei ordena que a retiren en 1777, pero ainda seguiu ata 1787, porque o Concello negábase a deixar, bueno, a non sair, ele quería continuar coa coca. A coca de Pontevedra é rara porque non hai constancia de que loitase con San Xurxo, senón que era con unha nao, un barco que levaban os mareantes e vencían a coca, daban uns cañonazos. Eu supoño que estaría relacionado posiblemente cunha lenda antiga de que se a coca veu da ría e que la venceron foron os mareantes tan importantes como foron aquí, o gremio dos mareantes, e vencían a coca. Esta é a única así grabado que se conserva, non da coca, senón que aparece a nao, o barco, que é do ano 1852 e é da visita dos duques de Montpensier, que é aí na ferrería. É dicir, aí está o barco no medio, pois dese barquiño, que no museo de Pontevedra hai unha reproducción en pequeno, era o que vencía a coca de Pontevedra, que, repito, deixou de sair definitivamente en 1787. E nada máis, podía seguir falando moito máis, pero xa... Gracias.